Imos coa información deportiva. Os resultados dos derbis disputados esta fin de semana na Preferente deron moito que falar pola súa variedade. O Cidade de Ribeira afástase do descenso coa súa vitoria ante o Val de Narón, mentres que o Puebla cae ante o Lalín e o Dumbría empata en Ordes. O Cidade de Ribeira logrou este domingo unha valiosa vitoria por 1-0 fronte ao Val de Narón, no campo da Fieiteira. A vitoria foi conseguida grazas a un gol de Iago Rivas, que marcou dende fora da área na segunda metade. O equipo local dominou durante todo o encontro, pero non conseguiu materializar máis ocasións. Pola súa banda, o Val de Narón apenas foi capaz de crear perigo e, cando tivo oportunidade de empatar, Eloi parou un penalti. O Cidade de Ribeira logrou así afianzarse na zona media da táboa, subindo a 11ª posición con 17 puntos, afastándose do perigo do descenso. O Puebla xogou de tú a tú contra o CD Lalín, pero non conseguiu sacar un bo resultado e perdeu por 4-1. O encontro comezou cun gol aos 2 minutos de Eloi Ferreira, que tras este non pararon de conseguir gol tras gol sen parar. Tan só na primeira metade os de Lalín puideron conseguir anotar un total de tres goles. O Puebla conseguiu sacar as súas forzas e no minuto 47 Hugo Suárez anotou o único gol dos barbanzáns en todo o partido, xa que, por moitos intentos que fixeron, non foi suficiente para alcanzalos no marcador. Así mesmo, o Lalín non se quedou atrás, xa que Brais Calvo sería quen marcaría o cuarto e último gol que os levaría a unha traballada vitoria de 4-1. Actualmente, o equipo pobrense ocupa a 12ª posición con 17 puntos. O Dumbría xogou en Ordes e non pasou do empate a 0 nun encontro moi igualado. Ambos equipos tiveron ocasións para marcar, pero a defensa e os porteiros estiveron sólidos e evitaron que o marcador se movese. O Dumbría segue na 13ª praza con 16 puntos e continúa buscando a súa vitoria para escalar na clasificación. O Puebla xogará como local contra o Sofán no Alta Puebla, mentres que o Cidade de Ribeira e Dumbría enfrontaránse no derbi barbanzán que se disputará na casa do Dumbría o vindeiro 21 de decembro.